vasos en negro para decir alto y claro: contra violencia. Tolerancia cero. Respecto a las mis decisiones. Alto. Mensajes que fueron arropados por centos de lucenses que se vestieron de loito para caminar en repulsa da violencia de género. Entre todos tenemos que luchar para que esta lacra se acabe y para que todos podamos vivir en paz. Representantes de todos los sectores lucenses. Venimos en representación del Club Deportivo Lugo. De las aulas de tercera edad. Una lacra de este tipo no siglo XXI es intolerable. Entre todos, toda a sociedade, todos os sectores do tipo que sexan, temos que facer frente a esta verdadeira barbaridade. Sumáronse a esta iniciativa organizada por alumnos da TIC da Deputación. E hoxe queremos amosar esta unión e esta loita a través dunha iniciativa que partiu da nosa escola de Máxima e Son. As primeiras pegadas partiron da institución provincial cunha posta en escena con fotografía, danza e música, na que colaborou a USC con bailaríns e o coreógrafo Juan Carlos Zaera. Liberada de violencia a Praza de San Marcos, a cola negra presidida pola alcaldesa e autoridades seguiron as pegadas ata Praza Mayor. Ali proxectaronse escenas de películas que amosan a violencia encuberta. De violencia de xénero, está morrendo moita máis xente que matou ETA. Creo que todo o mundo tiene que apoiar esta causa porque é algo que non se pode permitir bajo ningún concepto. Pese a choiva, os participantes continuaron o percorrido pola Praza de Santa María e a Porta de Santiago para rematar o camiño nunha escola de Máxima e Son vestida de loito. En camiño contra a violencia de xénero enmárcase na campaña municipal Lugo en Negro con motivo da celebración este venres 25 de novembro, Día Mundial contra esta lacra. Unha campaña que, ademais, este ano xa se sumaron 17 concellos e que, como decíamos, cando fixemos a presentación en Santiago, solo hai unha cor, e esa cor é a cor negra que manifesta pues, as ganas de loitar contra unha lacra social e de salir contra esta situación. A iniciativa rematou con varios vídeos protagonizados por traballadores e alumnos da TIC condenando a violencia. Un intenso traballo dos estudantes para crear conciencia que debe comezar desde os máis novos. Moi contentos co resultado. En camiño contra a violencia. Pois algo que se está facendo e que se está conseguindo. Pero aínda queda camiño por percorrer. No que vai de ano, 39 mulleres foron asasinadas a mans da súa parella ou exparella. Tanto se es víctima de maltrato como se coñeces un caso preto, podes denuncialo no 016. A chamada é gratuita e non deixa pegada na factura telefónica. A ver se podemos facer algo. Porque nesta loita todos temos que camiñar xuntos.